Sabíades que en veterinaria non só cuidamos de cans e de gatos, senón que tamén investigamos as causas da súa morte? Vide connosco para ver o que facemos. O primeiro día comezamos analizando unhas mostras no laboratorio. O seguinte día diseccionamos un cocho. E ahora ven todo. ¡Buah, foi a hostia! Miramos todas as tripas, había un montón de sangue. Foi increíble. A mí a verdade é que o proxecto non me gustou moito porque vai a pisar a miña ídola e vi como estaba enriba da mesa, entón non me gustou moito, verdad. 3. Cortaron o cerebro, novas patas e eu non vou volver comer porco na miña vida. Outro día tivemos unhas clases de histoloxía coa profesora. Ensináronnos a detectar patóxenos gracias a ver os texidos. O último día miramos os esqueletos dos peixes baixo o microscopio e diferentes deformidades que tiñan. Pasaron cousas raras. Cousas moi raras. Todo lo que... Pero moi raras. Eu a verdade é que non me acordo. Tamén fixemos unha competición para ver quen tiña máis conocemento sobre o tema que estudáramos. Peixe 2, linguado 2. É que non me parece un medio normal. Todo o mundo aí, todo o mundo competitivo, non sei que, preguntamos as outras fichas e nos as deron mal. Mal! E claro, como íbamos a gañar así? E indo por riba, acabamos e nin siquiera nos deixaron mirar o outro peixe. Son uns tramposos todos. A competición foi un paseo. A competición foi un paseo, a verdade, non sei nin si chamarle a competición porque nin me esforcei. A verdade é que tiñan que ver o posto máis difícil e seguiríamos ganando. Bueno, si eu penso o mismo, a verdade. Enganámonos aí con papel e creo moi facilmente. Sí. Los guantes los tiramos todos Que esa allí tortuga faiche ilusión. y lo dejamos allí para que tome contacto con él.